Apoiades a orella na terra. É posible escoitar as almas dos mortos que hai debaixo. Por iso os peregrinos que pasan por aquí botan pedras en riba. Non queren que saian os mortos. E dígovos máis. Pois, sabes que tes o mesmo apelido que o director de cine de La Noche de los Muertos Vivientes? George Romero. Non o sabía. Sí, sabes quen foi? Sí, teño unha pequena referencia dele. Non conezo moito, pero sí, algo sí. Pois foi o inventor dos zombies. Xa, xa. De feito, seu avó, o avó de George Romero, emigrou a Cuba, era da zona de Ferrol. Se cadra, digo eu, que algo lle contaría da Santa Compaña ou algo así. Aquí temos unha relación moi especial coa morte. Este é unha foto dun rodaxe, pero non sabemos realmente que rodaxe foi, esa é ela. Este é Dino Monteiro. Sí, a ver, o do sombreiro é o Aznar. Adolfo Aznar. Adolfo Aznar, a ver, non se ve... A ver... Que foi o que máis ou menos a introduciu no mundo Sí, do cine. era o director de cine. Era o director de cine que introduciu no mundo do Claro, cine. Bueno, non se agora ve, vexo Pero non sabedes onde exactamente. Non, mira, isto era a madre dela, Dese co velo, que naqueles tempos usaban un velo as señoras. Esta é a madre dela. Esta estaba clavada num tabique de madeira. Estaba toda polillada. Así non se ve. Levará ali 40 Pero estuvo unha xolla, Sí, era preciosa. Aquí teria 16 anos ou así. 16 anos. Sí, por aí. Pero aí debía de ser xa cando estaba no tema do cine, non? Estaba no tema, pero aquí debeu ser cando empezou, cando estaban... No, pero non sei se non había algo da fecha aí. Eu creo que tiña 20 anos ou por aí, 19 ou 20. Ai, non tería, porque ela casouse moi nova. Casou moi nova. Sí, casouse moi nova. Que pasou coas películas dela? As películas dela, eu nunca soube onde pasara coas películas dela, eu que che conto, aí ardeu todo, porque foron botadas aí. No cine ese. No cine que... No Arribí. A Quincedeira. Agora hai, creo que a Caixa, hai un banco abaixo, non sei se é banco, se é Caixa, se que é. E bueno, ardeu. Ardeu. Sí. Apoias a orella á terra e escoitas. Hola, moi bo día. Sí, moi ben. Teño moitas cousas que contar.